Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Benito Eladio Rodríguez Fernández, aínda por riba de ser un emprendedor empresario dos que xa non quedan, é un magnífico poeta, pero é que tamén é un músico que sempre pon o seu toque máxico nas nosas xuntanzas, no noso grupo cultural, nós a xente do redor. Hoxe, neste espazo de madrugada, porei voz a un precioso poema que Benito Eladio regálanos no número 17 da nosa revista, titulado A profecía dos Brutus. A profecía dos Brutus. Había un ceo atormentado, definido por unha liña, unha cancela e escuma estrelada de xabao. Íamos por ir, camiñábamos sen sementar o cuspe do que tanto tiñamos falado. Que gargallada fixo eco no vento cando albiscache aquela pregunta. Mais alí estaba, Niria, debuxada na escuma sobor dun fondo aviñado, arroupada dun amarelo de fogo que refulgía na túa flutuante espada sostida polos teus ollos de ofidio. Puxémonos á espeita. A espada proxectaba no chao unha elipse inqueda. Xiraba e xiraba, trousaba na súa sombra unha marmelada viscosa que era traspasada e na que desaparecía. Que ben te decatache do magnetismo senlleiro que abrollaba daqueles ollos. Nunca viras unhos ollos tan en V que tiveran a facultade abrirse e contraerse á vontade. Agatuñar polo chan voar e admirarse do comportamento da túa espada. Acalamos a mente e continuamos fitando. Un derradeiro tremor puxo fin á pregunta. O mouro azul cantou unha interxexao disonante. Aqueles ollos furaban a sombra da espada que fendera a terra en dous anacos. Axiña se meteron teus ollos na casa, a escuma virou en onda impasíbel nun sobrado estraño nu. É posíbel explicar <clears throat> a sombra da espada proxectada no teito daquel sobrado. Loxicamente, tivo que rexurdir nova pregunta. Agora vestía as roupaxes de deusa a cores estridentes. Había unha certa superioridade en cada un dos seus acenos. Ti saloucabas tremendo, mais unha gargallada encheu o sobrado dun bafo irrespirábel. Calouse o silencio, a espada foise esluindo na súa sombra. Aquel par de submisos ollos seguiu o camiño da espada e perdeuse no horizonte. Grazas, Benito Eladio. Unha aperta.